Eu vou falar de administración local, dunha cuestión dun ámbito concreto e, ademais, non vou falar dos concellos, non? Vou falar dun especificamente que é o Concello de Pontevedra, non? E dun tramo temporal tamén que ven ao caso que ten que ver con normativas, ademais de outros avatares tamén políticos, podemos decir, non? Pontevedra ten uns 83.000 habitantes e unha superficie de uns 118 km cuadrados. Voume para chegar á situación na que estamos agora mesmo, os planteamentos que se están facendo e plans, proxectos, aínda que xa vos teño que avanzar que o día a día se come o tempo disponible e as urxencias non dan tempo para dedicarlle a necesaria reflexión. Vamos a remontarnos a uns 22, 23 anos, onde hai un par de circunstancias que cambian as cousas. Hai un inicio dun proxecto de reforma urbana e un pouco despois e en paralelo a entrada en vigor dun plan especial do conxunto histórico catalogado, que, bueno, plan especial de protección, reforma interior e conservación do conxunto histórico artístico de Pontevedra, máis coñecido como PEPRICA, como digo, que entrou en vigor en 2003. Este conxunto histórico foi declarado no ano 51. Anteriormente, no ano 89, entrara en vigor o Plan Xeral de Ordenación Urbana, do que logo falaremos. Nos anos previos, eu comezo unha importante batería de obras públicas de rehabilitación de inmobles e, sobre todo, de reforma do espacio público no centro histórico da cidade. Edificios históricos, rúas e prazas foron obxecto de importantes actuacións, acompañados da penalización de todo o centro histórico. Recuperar os inmobles históricos da cidade, como o Pazo de Mugartegui ou a Casa das Campás, e se reformaron numerosas rúas, renovando redes de servicio, saneamento, abastecemento, electricidade, incluindo outras redes novas como poden ser fibra ou gas. Isto que vos pode parecer que é alleo á conservación, non é tanto. O feito de incluir todas estas redes o que buscaba era facilitar, facer confortable, digamos, as vivendas ou potencialmente e, en última instancia, a atraer xente e veciños ao centro histórico. Digamos que os cartos investiron no espacio público e non no privado. Os edificios que se rehabilitaron por iniciativa municipal foron edificios que estaban en un mal estado de conservación e que o que se buscou foi darlle un uso. Normalmente non directamente por parte do Concello. A Casa das Campás, por exemplo, está utilizada na súa grande maioría pola Universidade de Vigo, por exemplo, e logo se comparten algunhas salas. Neses anos, realmente, foron anos tolos en canto a cantidade de traballo e de actuacións no centro histórico. Realmente todos os esforzos estiveron centrados, como digo, no centro histórico da cidade e co plan especial como ferramenta fundamental para a rehabilitación e conservación, coa actuacións arqueolóxicas públicas de carácter preventivo cando a potencialidade arqueolóxica do ámbito así o aconsellaba. En varios casos, estas sondaxes depararon resultados de envergadura e en outros, digamos que merecentes de valorar a súa exposición, a súa integración na paisaxe urbana, e outros que por distintos motivos, ou ben por estado de conservación, ou ben polo seu emprazamento, non era posible integralos. De todos os xeitos, se utilizou tamén solucións como esta, de levar a lectura aquí podes ver, por exemplo, esta entrada. Isto que se coñecía como Porta de Trabancas, máis recentemente a Porta de Peregrina, é a entrada sur no centro histórico do Camiño Portugués a Santiago. Aquí nos apareceron literalmente debaixo deste granito oscuro que vedes aquí os cimentos desa porta. O sitio, por distintas circunstancias e tamén incluídas a entrada dunha ambulancia, cousas destas do día a día dun lugar habitado,
pois non era posible deixalo á vista. Mais alá de que realmente a relevancia dese cimento e a potencialidade museolóxica pois, tampouco era excesiva, vamos a ver, non? Logo houve outros casos nesa reforma urbana, outros casos, como decía antes, bueno, dunha monumentalidade e dunha potencialidade que, por suposto, fixeron que a reflexión se orientara a decir, bueno, como facemos para integrar estes vestixios na cidade histórica? Merece a pena? Non? Si, hai un compromiso co patrimonio cultural e, por tanto, hai que buscar a maneira. Este foi o primeiro desos casos, tamén o máis complexo e aínda non resolto, o máis complexo e históricamente seguramente a peza máis importante da historia da cidade. Aquí sempre decimos que é o quilómetro cero de Pontevedra, non? Si Pontevedra naceu probablemente por estar nunha encrucillada de vías de comunicacións, a vía romana 19, o camiño portugués despois, e ese porto fluvial no río Lérez, pois este é o sitio onde se cruzan esas vías de comunicación, non? E, bueno, pois ten, como vedes aquí, Peirao do século XV, a versión arqueolóxica da Ponte do Burgo do século XII e esta reforma, esta muralla do século XVI, que visto desde outro sentido, aquí tedes a Ponte do Burgo, naqueles anos, cando se rematou esta excavación, antes da reforma actual. Posteriormente, se traballou no entorno de Santa María. No entorno de Santa María, igualmente, apareceu a muralla medieval nun estado de conservación irregular, pero que, ao mesmo tempo, non estaba falando de que pasa coas murallas cando, a partir de mediados do XIX, cando, bueno, pues, son un problema, e máis que un elemento de prestixio, de seguridade, etc. Nos aportaba información, porque faltaba un paramento exterior, fundamentalmente, e iso se explicaba porque as pedras se vendían tamén, non? O que fixemos naquel caso, a decisión que se tomou foi que despois de darlle voltas, que se iba a incorporar este vestixio, que se iba a acompañar, ademais, destes outros restos que teñen que ver con unha casa-torre dunha familia nobiliaria histórica no Montenegro, en Pontevedra, e que se iba a incorporar nese entorno de Santa María, como vemos nestas imaxes. Aquí á dereita tedes os cimientos da casa-torre e a muralla nun espacio que antes era ben distinto. Realmente abriu tamén esta intervención abriu un pouco a cidade. Aquí vedes como está incorporada esta estructura para darlle continuidade, porque realmente estaba arrasada hasta cimientos, e obviamente cunha diferenciación moi clara. O terceiro dos elementos ou das intervencións potentes, podemos decir, foi o que deixou á vista esta estructura, que é o foso intramuros do pazo que o Arzobispado de Santiago de Compostela tiña na cidade. Tamén hubo intervención previa de sondaxes, se confirmaron os datos documentais históricos e finalmente a decisión foi, e esta era unha situación bastante complexa, incorporarlo á cidade. Complexa porque aquí hai unha avenida e hai necesidade, entre outras cuestións, nos funerais de corpo presente en Santa María, se accede por aquí, por esta vía, e xa non digo nada do uso diario. Se traballou neste proxecto, se incorporou e hoxe en día é o Centro de Interpretación das Torres Arcivispais, CITA, que é como se chama. É un centro que logo comentaremos que funciona explicando a historia deste edificio en concreto, do Pazo Arcebispal, as súas vicisitudes, pero ao mesmo tempo conexionando coa historia da propia cidade. Ben, aquí tedes o conxunto arqueolóxico da Ponte do Burgo cos elementos no estado actual. Porque finalmente, neste caso, hubo un proxecto de Museo de Historia da Cidade que iba a servir como ferramenta para investigar,
protexer, iba a centralizar esas funcións de protección, conservación e divulgación do patrimonio cultural do termo municipal. Finalmente, foi un proxecto que non foi adiante e da superficie excavada se conservou, e o que temos agora mesmo aquí exposto, digamos, as tres estruturas máis sobranceiras, a ponte, a muralla e o peirao do século XV. Como vedes, teñen distintos elementos de protección, apeos e demais, porque a súa conservación definitiva aínda non está resolta, deso falaremos logo. Ben, nos anos, despois deste arranque tan forte, que durou unha década aproximadamente, nos anos seguintes, hubo unha dedicación que se centrou máis no centro histórico na actividade privada, na rehabilitación, na reforma urbana, ampliando a penalización e esa dita reforma dentro do centro histórico ao exterior, en outras rúas do núcleo urbano, e logo se fixeron algunhas intervencións no Castro das Croas, por exemplo, excavación, consolidación, sinalización e en algún cruceiro. Pero, en eses anos se orientou máis a actividade a cuestións de divulgación sin traballar nunha planificación concreta. Nos últimos anos, o novo concelleiro de Patrimonio Histórico do Concello, que a vez é tamén concelleiro de Urbanismo, digamos que se comeza a traballar na racionalización e na planificación de traballos de conservación preventiva dos distintos bens culturais ou de xestión municipal e se acometen as situacións de maior urxencia, casos críticos de conservación que, desgraciadamente, teñen que ver sobre todo con cruceiros. A problemática a coñeceredes de sobra, por suposto. E, en paralelo, se poñen en marcha distintas actuacións destinadas a rematar proxectos e reformular outros. En todos estes casos, a conservación dos bens ten un papel, obviamente, protagonista, como pasamos a comentar. Para o caso a Ponte do Burgo e o conxunto do portuario, o Campiño de Santa María e o Cita, agora mesmo estamos traballando nunha redefinición deste espacio e deste centro de interpretación, porque este centro se pensou no seu momento como un centro dependente dese Museo de Historia da cidade. Digamos que o Museo de Historia da cidade falaría da cidade e do municipio e o centro de interpretación faría un zoom concreto nese edificio, nas Torres Arcebispais. Como xa hai tempo que se abandonou a posibilidade de facer ese museo e a unha outra alternativa, o que estamos reformulando agora, no que estamos traballando é en convertir ese centro de interpretación nun centro de interpretación da cidade medieval, que vai a resolver a conexión, en primeiro lugar, a información sobre esa etapa particularmente interesante da historia de Pontevedra e, ademais, a conexión con esos outros dous conxuntos arqueolóxicos urbanos expostos, o entorno da Basílica de Santa María e da Ponte do Burgo. Este proxecto vai a renovar contidos do Cita, por suposto, e vai a resolver as cuestións de conservación que viñamos arrastrando desde hai moito tempo, sobre todo da Ponte do Burgo e dese conxunto, que ten unha conservación, digamos, un seguimento permanente, se fan traballos de conservación preventiva, incluso algúns deles, como problemas incluso de resolución de drenaxes e demais, pero, como ben vichedes na imaxe anterior, non deixa de ser unha situación provisional. E agora, no marco deste proxecto, o que se vai a facer é un proxecto de conservación definitivo para que os vestixios podan ser perfectamente entendibles, garantir a súa conservación e, por suposto, visitables. Como digo, se realizaron en todo este tempo igualmente traballos de conservación e de mantemento. Aquí vedes, por exemplo, o Campiño de Santa María nunha imaxe recente. O traballo consiste fundamentalmente na cuberta vegetal e logo puntualmente algunha pedra, algún elemento que se poda
que poda estar en mala situación. Se engadiron outros elementos, como por exemplo, bueno, poño este exemplo, que é un petrolifo que está no Monte da Tomba, parroquia de Campañón, Monte da Tomba 3, e é unha actuación ben sinxela. Este petrolifo está nun cortalumes, no límite co concello de Pollo, pois o que necesita é unha barreira física para que se vexa e para que, se alguén se despista, pois non lle pase por riba, sin máis, non? É unha peza que é o que necesita, sin máis. E logo se seguiu traballando pois, nos tan maltratados cruceiros, non? Este con policromía, ou a veces situacións como este outro, na parroquia de Mourente, a situación requiren incluso, a conservación preventiva neste caso requiere incluso desprazar o cruceiro, xa sabemos que son situacións excepcionais, pero desprazalo da súa ubicación, porque, bueno, na ubicación tes garantías de que se non é un coche vai ser outro o que bata con el, non? En este caso se desplazou a moi pouca distancia, se restaurou e, bueno, está aí, como vedes, a vista. Se seguiu traballando no Castro das Croas, na súa conservación. Aquí tamén temos previsto un proxecto para rematar as cuestións que teñen que ver con conservación e con información, sobre todo, non? E con esta última imaxe, pois aquí vedes a situación actual visto desde o norte do conxunto a Praza de Valentín García Escudero, a zona do Ponte do Burgo. Ben, antes de pasar ao seguinte punto, vos diría que en todo isto, pois quizáis, non podo deixar de citar o que sucedeu nestes últimos meses co convento de Santa Clara, porque antes Carolina estaba falando de algo que ten precisamente que ver con isto, non? As clarisas abandonaron o convento no 2017, o proceso de deterioro, a falta de mantemento, desde ese momento se empezou a percibir, e neste caso, bueno, o Concello, con varias preocupacións, pero unha delas, desde logo, era a conservación do convento, decidiu interesarse pola compra, o comprou, esa compra se materializou hai uns meses, e despois, claro, unha vez comprado, hai que darlle uso e un uso respetuoso. Non está absolutamente pechado cal vai ser o novo destino do convento de Santa Clara, pero, bueno, neste momento, digamos que a opción máis probable é que forme parte, que se ceda a Diputación Provincial de Pontevedra para formar parte do Museo de Pontevedra como unha sede máis do museo. O museo ten interese en instalar ali algúns almacéns, algún tipo de exposición, e, bueno, agora mesmo, non sei se creo que se rematou un concurso para facer un estudo arqueolóxico, histórico do inmoble e ver hasta que punto cumpre as funcións que eles necesitan. En todo caso, se soluciona o problema de abandono dese convento e se busca un uso, que é fundamental. Pero, bueno, dito todo isto, sin dúbida, nesta planificación hai un elemento que vai a ter unha enorme trascendencia de cara ao futuro, e o proxecto de revisión e actualización do catálogo de edificios e elementos a conservar da cidade e do rural do Concello de Pontevedra. Hubo un concurso, o equipo gañador deste concurso no 2020 comezou o seu traballo en 2021 e neste momento faltan uns meses para que o remate. O novo catálogo que remate e logo empeza a súa tramitación ata a súa autorización definitiva e incorporación ao documento urbanístico. O novo catálogo vai aportar seguridade xurídica na xestión do Plan Xeral de Urbanismo, absolutamente necesaria para os veciños, pero ao tempo vai permitir unha notable melloría na conservación e protección dos bens que o conforman. A necesidade da revisión viña dada porque, bueno, en primeiro lugar, o Plan Xeral foi aprobado no ano 89. No ano 94 aprobouse por pleno o catálogo definitivo deste Plan Xeral, con 71 elementos, 71 bens na cidade e 88 no rural, que en realidade se reducen a edificios representativos da arquitectura residencial da cidade, construcións religiosas,
xacementos arqueolóxicos só algúns elementos etnográficos, algún muiño, algún cruceiro e algún ponte, lavadoiro, pero o patrimonio etnográfico no seu conxunto quedaba excluído e, por suposto, outro tipo de elementos como a arquitectura industrial, por exemplo, ese tipo de patrimonios. O inventario de xacementos arqueolóxicos do ano 88, este caso promovido pola, bueno, como todos aqueles anos, pola Xunta de Galicia, ten unha serie de imprecisións na localización dos elementos, na identificación, carece de limitacións dos elementos e de contornos de protección, que realmente o fan un documento, unha ferramenta problemática. Máis que útil, xenera bastantes problemas, porque a veces hai zonas que están cauteladas e outras que non o están, os xacementos máis situados ou cousas, algunhas situacións destas. Logo, este plan establece un radio de protección que, por exemplo, para os xacementos arqueolóxicos é de 500 metros, unha cousa, digamos, un pouco exagerada, para unha aplicación xenérica. E que, bueno, nos últimos anos se rebaixou a 200. Pero coa entrada en vigor da nova Lei de Patrimonio Cultural Galega no 2016, o caso é que se empezaron a aplicar as proteccións subsidiarias que determina o artigo 32.8 da Lei de Patrimonio Galega, que van de 20 metros para elementos de patrimonio etnolóxico a 200 para xacementos arqueolóxicos nos solos rústicos. Nos solos urbanos, esos contornos subsidiarios baixan e, por exemplo, no caso dos elementos arqueolóxicos, baixan a 50 metros. Que ocorriu aquí? En concreto, cos elementos arqueolóxicos, ocorriu que moita da protección que tiña unha parte do núcleo urbano, que era o arrabal de Mariñeiro, coñecido en Pontevedra como a Moureira, que era tan grande e tan interesante desde o punto de vista histórico como a propia cidade, o propio Burga Intramuros, pois quedou desprotegido. Se quedou desprotegido. Isto nos fala da importancia deses contornos específicos de protección. E, bueno, agora mesmo, esa desprotección, que ten que ver con que non se catalogou, se declarou conxunto histórico intramuros, pero non a zona exterior, esa protección que tiña antes desapareceu e depende exclusivamente de que, dende o límite do centro histórico, do conxunto histórico, esos 50 metros amparan unha zona, pero hai outra igual de histórica, igual de interesante, que está fora e se están facendo obras sin as debidas cautelas. Todo depende de que estés nesa frase de 50 metros ou esteas nunha vivenda que forme parte do catálogo. Ben, os obxectivos do catálogo, a marxe da seguridade xurídica que falaba antes, é a protección do patrimonio cultural do municipio, a conservación do patrimonio, o acrecentamento do patrimonio municipal e a difusión e fomento do mesmo. Cito tamén aquí o artigo 81 da Lei 2016 do Solo de Galicia, que di que os catálogos son instrumentos complementarios dos plans que teñen por obxecto identificar os elementos que, polas súas singulares características ou valores culturais, históricos, artísticos e arquitectónicos, arqueolóxicos, etnográficos ou paisaxísticos, se considere conveniente conservar, mellorar ou recuperar. Ben, insisto nesto porque realmente a protección efectiva en estos casos depende da ferramenta urbanística, de que teñan esa protección. Se non a teñen, pode ser moi interesante, se poden facer moitísimos traballos, moitísimas investigacións, estudos, traballos de conservación preventiva, pero en algún momento pode desaparecer porque non está protegido por unha normativa urbanística, é clave. O novo catálogo, como digo, será unha ferramenta fundamental para levar a cabo esta protección efectiva dos bens que inclúa ao amparo do planeamento, por suposto, e será a base dunha labor de conservación preventiva. Os distintos bens estarán correctamente localizados e delimitados, contarán con contornos de protección específica, non xenéricos ni subsidiarios, como ata agora, estarán protegidos no que a actividade urbanística se refire tendo nos proxectos constructivos de promoción privada ou pública as correspondentes cautelas. Logo, a conservación preventiva comeza por coñecer, obviamente, aquilo que se quere conservar
para isto é indispensable protexer antes de nada, ¿no? Como antes decía. Sin estenderme moito máis, o traballo do catálogo inclúe a toma de datos relativos á propiedade e estado de conservación. Neste caso, se lle pediu ao equipo redactor que sinalen especialmente as urxencias nas cuestións de conservación. O tema da propiedade é un tema moi complexo, nas Rías Baixas, en un concello costeiro, moitos máis, as parcelas son infinitas, non? E realmente é moi complicado, porque aparte o catastro non está actualizado. Xa non vos digo, se vades a interesarvos, pois un muiño e os herdeiros dese muiño, que morreron moitos, ou casi todos e tal. Ben, en todo caso, esa primeira información nos vai permitir atacar as urxencias, desde logo, non? Pero, bueno, estamos, digamos, contentos de dispor desta ferramenta esencial en breve, pero tamén sabemos das dificultades que vai a entrañar o seu manexo. E pois dou algúns datos. En primeiro lugar, a grande cantidad de bens culturais que formarán o novo catálogo. Non está pechado, pero estamos falando de que pode estar en torno a uns 1.200. Nesos 1.200, algúns deles non son elementos individuais, senón que son conxuntos. A igrexa co cementerio que este catalogado, con un cruceiro, tal e cual. Vai abranguer varios, ademais, non? Bueno, antes vos decía as cifras do catálogo do ano 94, que eran 159 elementos, e o plan básico, que no 2001 ten 308. Logo, como decía, o problema da estrutura de propiedade, e logo, por suposto, os recursos limitados en personal, en tempo e en disponibilidade económica para cometer as moitas urxencias que hai, o que obrigará, por suposto, a establecer prioridades. Ben, como digo, non está rematado, estará en breve, ten que pasar un proceso máis ou menos longo de tramitacións, pero nós xa vamos a poder dispor dunha ferramenta básica que nos pode permitir encargar logo traballos concretos sobre algún elementos concretos, tipologías concretas de bens patrimoniais, os cruceiros. Vamos a dispor desa ferramenta. Bueno, me paro aquí, porque senón Rosa me vai a mandar outra tarxeta. E, sin máis, logo calquera cousa comentamos no coloquio, por suposto. Gracias.